David Civera. Era polo café. Era polo café? Que? Que veñen todos ao médico, hoxe ou? Onde vai os rapaces? Querese colar? A ver, usted... Nombre. Primeiro. Usted pideu cita. Pero ya estou. Esto no es serio, Ai, A ver, dígame o nombre, el nombre. Chamei eu noutro antes xa. Yo me llamo Civera. Nada, usted non está na lista. Non está na lista que se marcha. Póngame primero, que si no, a este le No, enrosco no, la no, boina no, así como las favoritismo chapas. nada, nada. Disculpa, David. Tío, que lío. Estou eu. Doctor, ¿Qué? levante o hospital de aquí que non é a hora o consulta. Lisardo, por favor. Xa Lisardo. está. Non hai respeto Veña, veña, ninguno. veña. Vamos, por favor. Consulto ali abaixo. David, disculpa, por Disculpa, favor, David. disculpa, David. A ver, señor doctor, Ei, comeza a consulta. ahora irá, ou? Home, Imos ahora ou non imos? Digo, home, eu. señor Lisardo, que Que se non manda viste, home, que metendo... non. Que impaciente Home, que Que vou por levar a favor. silla para casa que xa me está gustando. Séntese aí, home, séntese Mira aí. que botarme fora a mí por Séntese culpa aí, de David tranquilo, Civera. non se poña Que nervioso. tal, doctor Bellino? Hola, señor Lisardo. Cada ¿cómo día anda? abre máis tarde a consulta. Xa estou farto de estar aí de pé e detrás. Este é un desastre. Xa se ven queixando. Pero que a culpa non é miña, que a culpa é de Ah, Galloso. ser miña. Eso fale yo a Galloso cando vexe, que eu non teño culpa deso, Non lle bota culpa ao Galloso, que a culpa é súa que llamar a levantar o cu da cama. E posche a tarde a todos os sitios. Non diga Pois, tonterías, claro. home, non diga Bueno. tonterías. Digo Que non. tonterías ten usted, vamos a ver. Pero que apuro ten usted? Bueno, é usted que sabe. Non ten nada que facer. O único que fai é levantarse, vir pa aquí e darme a miga lata, home, por favor. Tamén cobra, carallo. Non, ainda ben pouco cobro por aguantar, ainda ben pouco Non parece que cobra pouco. Non, No, había que sí, cobrar home. máis, home. Bueno, A ver, a que veu? a que viña? Sí. Non me mandou vir hoxe para facerme a revisión. Non me dixo que viñera a revisión do colesterol ou que é iso. Pois se ven a revisión, marche que a revisión se lle dijo que non a pasa, só hai que velo, home. Deixere de cachondeo, que teño un día hoxe eu cruzado, No, hombre, no, a ver que lle miro aquí na ficha. A ver, ai, a dieta, moi ben. A dieta esta que lle mandei a semana pasada aquí, que tal? A dieta. Perdeu peso, notou melloría. A dieta ando con ela. Moi ben. Paso unha fama como un can. Deso se Usted trata. só me manda a comer berzas e pescado e atrapalladas desas. Correcto. O touciño e o xamón e os chourizos que é o que me gusta a min, quítamo. Eu non sei se non me terá manía. Bueno, Estou pensando bueno, eu que non sei se me terá manía. Pero que manía lle vou tir, home, que manía lle vou tir, señor Lisardo. Home. Vamos a ver. Iso fago pola súa salud. Se é polo seu, ben, home. Será. É que, vamos a ver, a semana pasada fixamos os análisis e como tiña o colesterol, home. Pero que sei. 900 de colesterol, home, pero pa onde vai? Pero usted, É moito eso. é moito, está polas nubes, home, pero que... Se está polas nubes é que é lixeiro. Non... Non lle é unha broma, non o tome así de broma que hai que guardar a boquiña un pouco, Agora- porque calquera día lle dar un infarto e despois agarrámonos aos pelos, e xa lle quedan poucos. Hai que teña cuidado. Bueno, pois terei que... E usted parecelle... Usted de verdade, digamos sinceramente, parecelle que comendo pescado e bebendo auga en vez de beber viño vou adelgazar. Claro, Bueno, claro que sí. Chaparrachá. evidentemente. Voulle dicir unha cousa. As focas e as ballenas botan toda a súa vida comendo pescado e bebendo auga e mire pai, están gordas como burras. E iso que ten que ver? home? Ai, non ten. Ten que ver. Vamos a ver, as focas e as ballenas son animales. Xa. E usted, bueno, tamén é algo animaliño. Non se chancie No, que vai levar unha bastonada antes de acabar, Non, non, usted é unha persona, pero Bueno. usted fa o que eu lle mando, home, que para algo estudiei eu, home. Tu diría. Bueno, Tú e digo. outra cousiña. Andar que? Como anda? Como carallo vou andar? Boto Sí. un pé de polo outro. Venga, hombre. Como a todo o mundo, este botou algo a zorro da reuma, pero como quere que ande? A ver, non lle pregunto eso. E logo? Pregúntolle se camiña moito. Va, camiñar non. Camiño máis ben pouco. Onde ir? Vou da casa á taberna, tomar un cafeciño, botar a partida, e depois vou da taberna para a casa, que senón a muller veme a buscar. Por moi mal. Moi mal. Moi mal, moi mal. Quedo na taberna. Hai que pasear. A verá. O jubilado sempre foi de pasear, home. Hai que A verá. pasear máis, que é moi sano, señor Lisardo. Aí é sano. Claro que é sano. A usted parece que andar é sano. Sí, señor. Se andar fora sano, os carteiros duraban 200 anos, hombre. Saque de aí. Ten cada cousa, señor. Que tira que ver dos carteiros, home? Que tira que ver dos carteiros, home? Va, por Dios. A ver, a partir de hoxe, vai ir todos os días dar un paseo e cada día vai alargando un pouquiño máis, un pouquiño máis, un pouquiño máis. De acordo? Bueno, me va. Vou andar. E pa onde vou ir? É que non sei pa onde vou ir. Pa onde quere que vai a pasear? Home, eu que sei, non ten por aí un eido así que este algo apartado da casa, onde ir enredar un anaco por ali. Teño a Carballeira do Souto. Está a 3 ou 4 kilómetros da casa. Perfecto. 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 Pois cólleme todos os días e vai me dar un pasiño hasta a Carballeira. De paso que vai por miras hai castañas nos carballos ou eu que sei, por ali, calquera Sí, cousa. carallo, teño un enxertado que dá a cireixa, sí. Claro. Pero, Usted por tamén. mira se lle entrou o jabalí, eu que sei. No, usted vai jabalí non pasear. vai farta ir ver. Xa sei eu que entra ben todas as noites. Bueno. Ten todo fozao. Ten o fociño do demo ese bicho. Está todo revolto. Dios mío. Vamos a ver, o caso é que vai a pasear, vale? Bueno. Aí está o tema. A ver, fa o favor, veña por aquí que o vou pesar.
E para a semana volvo a revisión a ver como andamos de peso. A verlo. Súbame aí na báscula. Suba aí. Aquí. Sí, claro, aí na báscula. Renxe un pouco, que eu Dios mío, señor Lisardo. Que foi? 104 kilos. Está como un becerro, Bueno, mellor 1 kilo ou 2. Baixe da báscula que te vai a romper, home. Sentes ali, Dios mío. Estará mal, se cadra tamén. Sí, no, mal está usted. Sí. Vamos Sí. a ver, siga ca dieta que lle mandei. E para a ver. semana volva e xa miramos a ver se baixou algo, cambiamos o tratamento ou a ver como facemos. Ajá. E xa pues, sabe, todos os días pasear. Eso non se lle olvide, pasear, pasear e pasear, Bueno, Bueno. A ver, que lle debo da consulta? Hoxe non lle cobro. Carallo. No, escoite, non lle cobro porque me chamaron agora, teño que salir urgentemente aí a unha consulta a un domicilio, pero Vai no lugar ao pero demo. cobrolle para a semana que estou vendo aquí que ten xa uns atrasiños pendientes. Bueno, non se preocupe, xa parei. Bueno, Xa parei. xa lle cobro para a Bueno, semana. entón marcho logo. Vaya tranquilo, Bueno. e paséeme. Ala. Veña. Dios vaya un na paje. Outra hora. Dios. cosa. Uns atrasos. Ayoso. Está enfermo que non me cobrou. Traiga Vai ta- morrer. Traiga tarxeta a semana que ven, traiga ya tarxeta No, que lle que van a vaya meter un preparando a clavo. carteira que xa verá.